Hoxe temos con nós a Xosé Estévez, historiador galego afincado en Guipúzcoa, un home que leva toda unha vida construindo pontes entre Galicia e o País Vasco. Como foi ese camiño? Que che trouxo ao País Vasco e que fixo que o converteras no teu fogar? Bueno, pois a miña trayectoria vital podería resumila deste xeito. Nacín en 1943, época de fame, miseria, racionamento e represión no seo dunha familia modesta, honrada e traballadora, nunha pequena vila do sur da provincia de Lugo, que se chama Quiroga, deitada na ladeira da Sala do Caudel, ubicada por las augas douradas do río Sil, amansadas hoxe polos embalses de Iberdrola. O meu povo pertenece á nación galega, a miña primixenia patria, que asiste diariamente asombrada ao afundimento do sol no mar de Fisterra ao chegar ao ocaso. Esta fermosa paraxe, situada na Ribeira Sacra, terra de viño canonizado, como o mesmo nome indica, arrasada polo abandono rural e doente polo cancro migratorio, foi abrasada en agosto polo roxa negro dos incendios. Me tocou vivir ademais en primeira fila. En gran parte provocados pola nefasta política dun goberno da Xunta, verdadeira brigada de demolición, ataigada de incompetentes e mentireiros. Os mentireiros, a verdade é que nunca cambian, só melloran a estrategia. O poeta Xermánico Ril, que afirmaba que a patria estaba na infancia, e o escritor portugués Pessoa aseveraba que a localizaba na lingua. Non cabe dúbida que as dúas afirmacións alimentaron as miñas raigañas infantís identitarias, arroladas por o melódico acento da lingua de Rosalía e de Castelao. Manifestaba o poeta latino Ovidio: non sei por que doce encanto a terra natal a todos nos engaiola e impídenos esquecela. A miña nenez transcorreu baixo a sombra da educación estricta do nacional catolicismo e da severa autocracia do perenne Vixía de Occidente, do ditador Franco, de cuxa morte cumprironse 50 anos. Nas imaxes da época aparecía sempre brandindo unha flamíxera espada contra os enemigos de España, a famosa confabulación xudeo-masónica comunista separatista. A escola de párvulos, dirixida por unha mestra que se chamaba Doña Concha, amencía engalanada por o canto do calasol e polos frecuentes castigos polo uso do galego, maioritariamente falado pola poboación quiroguesa e, desde logo, unanimemente no entorno doméstico familiar. Esta formación foi robustecida polo ingreso entre os 11 e 15 anos nun seminario menor chamado das Ermitas, situado na provincia de Ourense, pertenecente á diócese de Astorga, cuxo reitor, don Felipe, de infausta lembranza, por certo, que parecía o Domine Cava na vida da famosa novela picaresca de Quevedo, o Buscón, pois este señor alardeaba de forxar homes feitos e dereitos co seu adestramento pedagóxico baseado en 5 principios normativos: orde, disciplina, penitencia, mortificación e sacrificio, que incluían, por suposto, duros castigos físicos, algúns deles vallamos do sadismo. Malia iso, padece traumas semellantes a todo o ser humano. Nos recursos sedimentarios da memoria sempre se atopa a reafirmación da lingua como elemento fundamental da identidade galega, malia as acusacións de paletismo que este feito comportaba de sufrir en determinada época o clásico complexo do colonizado, que tamén describe Albert Memmi nunha obra moi famosa titulada El retrato do colonizado. Decía Séneca unha frase que eu sempre recordo: dice, ninguén ama a súa patria porque é grande, sino porque é a súa. O que perde as súas raíces perde a identidade. E sin ela non se pode andar polo mundo, digan o que digan os cosmopolitas de Salón. Algúns afirman que o nacionalismo curase viaxando. Podo afirmar, por experiencia particular miña, que tal afirmación non é certa. Eu tomei conciencia plena da miña identidade nacional en territorio foráneo, concretamente no predio da señora Ayuso en Chú. A carencia á propia nación non é unha ferida, é unha mansa caricia a xeito de bico que non se cura ca fel da xenreira,
senón co mel do amor, senón asentes de verdade a patria non existe. A miña primeira comunión política veu da mal do meu inesquecible amigo, o poeta Manuel María, que me armou cabaleiro nas lides galeguistas, e a confirmación veu a través da lectura do Sempre en Galiza, a Biblia do Galeguismo, do Gran Castelao, que o poeta Manuel María me proporcionou xa cando tiña 21 anos. Estaba en primeiro de Teoloxía no Seminario Maior de Lugo. Pouco despois ingresei nas fileiras do nacionalismo, entrei en contacto con vascos que estudaban en Madrid, na cidade de Osa do Madroño, e case polas mesmas datas, en 1965, en terceiro de Teoloxía, realicei unha viaxe a Guernica para facer unha merca dunha finca dun señor que vivía en Guernica que lles interesaban de cara aos meus pais. E ali escoitei as primeiras conversas en éuscaro. Asistín a unha boda no santuario de Nosa Señora de Begoña, pasei agora mismo ao lado dele, oficiada enteramente en éuscaro. Impresionoume positivamente porque en galego era dificilísimo naquela época escoitar unha misa en galego e incluso estaba prácticamente prohibido. Aprendí máis tarde en Madrid unha canción en euskera sin saber o que decía. Acórdame que empezaba, dicía de semea, oridón motillá, niñor sala tobaña, mallagó do villá, etc. Seculariceime e conocí a unha vasca, e lá dentro do rato está co filho, de ollos verdes esmeralda, unha fermosa donostiarra, estudiaba económicas na capital do reino, enamoreime, e polo ineludible imperativo do traballo, máis o 12 xugo do amor, por recaleime en Euskal Herria no ano 1973. Desde aquela remota data, pois, exercín de docente nun colexio de FP, Colexio Nazaret, e nas aulas da Universidade de Deusto, na facultade que ten en Donosti, en San Sebastián. Esta é un pouco a miña trayectoria vital. Moi ben, Xosé. Pois moitas gracias por compartila. A segunda pregunta. Viviches entre dúas culturas con moita forza identitaria. Que che achegou cada unha? Hai algo que aprendiches dunha que non atopaches na outra? Bueno, vamos a ver. Eu cando cheguei a Euskal Herria, o que máis me impresionou foi a intensa conciencia nacional e social existente entre a maioría da población. A capacidade de autoorganización. A rebeldía case nata, unha especie de ADN de indomabilidade, de resistencia frente ás injusticias e aos agravios. A facilidade para loitar contra calquer clase de asoballamento. A existencia dun interesante interclasismo, polo menos en Guipúzcoa, aquí non sei en Vizcaya. Podías ver, por exemplo, nas cuadrillas, nas sociedades ou nos toteos, a obreiros e mandos da mesma empresa confraternizando, bebendo vinos nos bares. A puntualidade nos actos. Aquí empezaba ás 11, e ás 11 en punto empezaban os actos. En Galicia igual tiñas que esperar media hora porque faltaba outro para chegar. A presencia dunha burguesía nacional, que non existía en Galicia, claro, porque non houbera industrialización, que apostaba polo país, cousa que non ocorría en Galicia. Unha Iglesia Católica Vasca que defendía o idioma e apoiaba as reivindicacións sociais, políticas e sociais do povo vasco, cousa que tampouco ocorría en Galicia. Parecida a Iglesia, neste caso, a vasca era parecida a catalana. Estes aspectos non se daban na sociedade galega. máis resignada e sumisa, ainda que posuía e posúa unha conciencia de diferencialidade máis ben sociolóxica, de tipo nostálxico, folclórico, lírico, pero que non dá o salto a unha asunción da identidade política. E aí está o problema fundamental da sociedade galega. Hai un corte entre o que é a diferencialidade sociolóxica e a identidade nacional política. E estes saben así, ao meu entender, as diferencias máis notables que entendí. Gustaríame, de todas maneiras, desterrar da sociedade galega, isto comprobo cada vez que vou ali, con muchísima frecuencia, agora, nos últimos anos, despois da xubilación, pois gustaríame desterrar as derivacións prácticas de 4 refráns. O primeiro é un que escoitas multitudinariamente. Eche o que hai. En castelán é o que hai. Que é o paradigma da resignación. Que eso implica unha especie de suicidio cotidiano. O segundo,
que xa o reflexou Castelao nas súas viñetas. Mexan por un e hai que dicir que chove. Mean por un e hai que dicir que chove. É o espello da sumisión ao poderoso, normalmente ao cacique, porque os caciques siguen existindo. Os de antes estaban fartos, e os de agora teñen moita fame, como dicía Castelao. O terceiro, Deus avó, e o demo non é malo. É o modelo dun escepticismo coautador da reivindicación. É o último, cada un vai ao seu e no seu que vou ao meu, que é o prototipo dun individualismo insolidario. É certo que na xeneración anterior de emigrantes galegos que viñeron aquí ao País Vasco, estou contestando a segunda parte da pregunta, houve confrontación e suspicacias, e incluso acusacións de insolidaridade obreira. Na marxa esquerda, por exemplo, se un lee o noticiero bilbaíno, un periódico daquela época, pode ver como acusaba os galegos de que éramos máis resignados e os menos metidos en confrontación social e nas reivindicacións. Pero así se incorporaron á loita como os demais. Temos un exemplo, Hermenegildo Alvariño, emigrante galego, que veu a Euskadi con 7 anos, militante da ANV. Foi asesinado por pistoleiros da UGT PSOE o 19 de novembro de 1933 nun bar cercano á sede da ANV. Actualmente é o euskaltegui municipal de Bilbao. Por exemplo, tamén outro exemplo, Sami Seixo, apellido máis galego non pode haber, Seixo, neto dun militar galego, natural de Ourense, que naceu en Guernica, dirixente da ANV, e que asinou xunto a Castelao e un catalán Riera e Puntí o 2 de abril de 1933 o Pacto de Guernica na Casa de Xuntas de Guernica. De Galeuzca. O mesmo día que estuvo Castelao na Casa de Vasco de Arrascas a verdadeira facena de cultura galega, non só meramente folclórica, que está ben, non o nego, e dá a conocer, pois solamente se pode amar o que se conoce. Servir de embaixadora dos galegos en Euskal Herria e fornecer acubillo aos novos emigrantes galegos. Conmemorar as principales efemérides da cultura galega, Día das Letras, Día da Patria, en agosto, etc. Celebrar actos e actividades conxuntas de confraternidade cos vascos nas seiras festivals vascas tamén. Mostrar a solidaridade ca reivindicación da cultura vasca. E fomentar o cultivo da lingua de tal xeito que sirva de exemplo en Galicia. Cando un se vai de vacacións ou entra en contacto de alguma maneira con Galicia, manter o galego é un exemplo para os galegos que están ali e que non o utilizan. A mí parece que todas as funcións que son importantes. Bueno, pois xa estaría a entrevista, porque a última pregunta é a da foto de Castelao, e como xa vas a facer a conferencia sobre Castelao, para non facerche forzar a voz, pois mellor a deixamos para despois. Vale, ben. De acordo. Sí. Vouche ir a buscar unha botellinha de auga. En Galicia é ceolo, que falarei xa despois dese tema. Incluso podíamos citar, por exemplo, os nenos e irmáns Francisco e Carmen Mantiñán, que eran naturais de Corme, e que morreron no bombardeo de Guernica. Onte celebrouse unha ceremonia ben bonita, por certo, en Guernica, o 26 de abril de 1937. Por exemplo, viven irmãos deles en Trincherpe, e os conoce, xa entrevistei. No caso, por exemplo, de Trincherpe, os mariñeiros foron moito máis reivindicativos desde os comezos, militando no anarquismo algúns incluso extremo. Cando eu cheguei no entorno de Pasaxa, xa desapareceron as suspicacias por mor dunha razoable integración da comunidade galega, grazas aos matrimonios mixtos, ás escolas en común, a labor dun crego moi importante nesa zona que se apellidaba Esnaola, a loita dos galegos no exército vasco, no Eusko Gudarostea, por exemplo, un batallón inteiro, o batallón Celta, estaba integrado por 900 galegos de Trincherpe, o batallón Celta, e tiñan a sede no actual Colexio dos Salesianos de Baracaldo. Ali tiñan a sede. E despois, os galegos sofriron, despois da guerra, a mesma represión que sofriron os vascos en Trincherpe, exactamente igual. Por tanto, creo que contestei as dúas partes da tua pregunta. Moi ben contestadas, ademais. A terceira pregunta. A identidade galega ten moito de memoria e pertenza, pero tamén de apertura.
Como se logra ese equilibrio entre conservar as raíces e mesturarse co mundo que te rodea? Home, se alguén dixo que non se podía servir a dous señores, seguramente non se equivocaba. É moi difícil facer. Pero non tuvo en conta que un verdadeiro patriota de unha nación oprimida pode ser seducido por dous amores, apreciar cumplidamente a súa pracia primixenia e enamorarse da afillada acolledora, da adoptiva. Amar o propio nunca implica despreciar o alheio. O outro sempre é o espello do nós. Un debe ter as raíces ben chantadas nunha terra concreta, pero pode abrir as polvas, como os árboles, aos ventos da solidaridade. Hai unha frase que me dedicou Xavier Amoriza, un gran versolario vasco, que me dedicou cando ingresei nos anos 80 na Real Sociedade dos Comunes de Amigos del País. E dedicoume esta frase: Galiza, sustrallar, Adarrak, euskadi, Suárez, picaña borí, e xitequén eguín. É dicir, as raíces en Galicia, as pongas, as ramas en Euskadi. Árbol e millón non pode medrar. Estou moi agradecido, concretamente estou moi agradecido a Euskal Herria, porque me agasallou como sustento nunha época moura, con traballo, agarimo, a familia, e afianzou a miña personalidade patriótica. Por iso, agora que xa está unha prórroga sin penaltis, xa cumprín 82 anos, declárome, e si, taxativamente, algún pode lle parecer extrañas algunhas das miñas afirmacións, pero declárome galego de nación, vasco de adopción, galeuscano por convicción, solidario por vocación, español por imposición, social cristiano da liberación, humanista de corazón, desobediente a sumisión, insumisa a dominación, rebelde a coerción, priscilianista por devoción, franciscanista por veneración, santiaguista por obligación, eucranino palestino neste momento por compaixón. A compaixón, que significa padecer con, é hoxe un valor revolucionario. Cando este galego, consciente da súa identidade nacional, sentou as súas posadías na luxuriosa xeografía vasca, no outono de 1973, procurou por todos os medios posibles naquela época, na famosa longa noite de pedra que decía César Emilio Ferreiro, conocer a cultura vasca, incluída o idioma, por suposto, estudiar as orixes e a razón da forte conciencia nacional entre os habitantes de Euskal Herria, non sen disimular certas dosis de sana envexa e auténtica admiración. Non fixen máis que seguir o ensino desta frase que lle escoitei, curiosamente, ao emigrante senegalés en Francia, que me impresionou esta frase, decía, o emigrante ten o dereito á diferencia, pero tamén o deber da semellanza. Creo que estas contestacións ao que me preguntabas. Vale, moi ben. Imos coa cuarta. Ti que coñeces ben as dúas realidades, como ves o momento actual do galego fronte ao euskera? Dirías que seguen camiños paralelos na súa evolución social e cultural ou ves diferenzas importantes? Pois eu vexo diferenzas ben notables. Mira, a saída do franquismo fixo unha enquisa un tal Aristarán que estaba casado cunha pontevedresa, Margarita se chama. Fixo unha enquisa alrededor dun 82% da población galega falaba o euskera, o galego. Polo que a situación de Galiza era moitísimo millor que a de Cataluña ou a de Euskal Herria, naquele momento. Nesta última, por exemplo, non chegaba ao 25% a porcentaxe de falantes do euskera. Hoxe supera o 35%. E, ademais, esta porcentaxe é superior na neneza e na xuventude, polo que ten por vir asegurado o euskera. No pobo onde resido, por exemplo, no Adenzo, prácticamente o euskero é majoritario. En Galicia, pola contra, según as últimas duas enquisas que fixo o Consello de Cultura Galega e máis a Real Academia Galega, a porcentaxe de galegos falantes non chega ao 50%. Non chega ao 50%. E mantense máis ben no rural. O rural cada vez é menor e o urbano cada vez é maior.
é moi baixo nas cidades, e sobre todo moi baixo entre as crianzas e a xuventude, por o que o porvir é moi. A nefasta política lingüística da Xunta é moito peor agora que cando estaba, por exemplo, do Manuel Fraga Igual, gobernada polo PP, contribuiu decisivamente a esta desfeita, tal como denunciaron recentemente, non o digo eu, digo a Real Academia Galega, máis o Consello da Cultura Galega, que non son organismos bastante independentes, pero en certa forma están subvencionados pola Xunta. Así que aí está a resposta. Está claro. A quinta pregunta. E dende a túa experiencia fora de Galicia, como se mantén viva unha lingua minoritaria cando o día a día é noutra cultura? Pois falando sempre que se poida, ni máis ni menos, que a miña experiencia é reconfortante neste sentido. Sempre falei galego na casa, e os meus fillos tamén o falan. Ademais do éuskaro, e o castelán, por suposto, e algún incluso, irá despois sobre o grano, pois este fala tamén inglés. Tiven claro desde o principio que debían ir en Castola para aprender o éuskaro, porque era o idioma nacional da escalaría. Pero no ámbito familiar aprenderían o galego, porque aos sempre les falaban galego. Cando van a Galicia, por exemplo, moita xente fica asombrada de que manteñan os meus fillos o galego. Serven de exemplo para moitos galegos desnaturalizados que renuncian ao seu propio idioma e que están sometidos ao complexo de subdición do colonizado, que asobaran moitos galegos. A verdade é que preferen ser españoles de segunda a galegos de primeira. Os propios vascos, ademais, valoran que manteñamos as nosas raíces. Aprendamos euskera, sí, pero que manteñamos as nosas raíces. Porque isto non foron emigrantes noutra época, noutros tempos, e conocen perfectamente o problema. Moi ben. Pasamos á sexta pregunta. A Casa de Galicia de Bilbao é un símbolo da presenza galega en Euskadi. Ti que a coñeces ben, que papel xogou históricamente e que papel pode xogar hoxe? Vamos a ver, a Casa de Galicia foi fundada en 1926, na ditadura de Primo de Rivera, é a segunda de Euskal Herria, despois da de Baracaldo, que foi fundada en 1911, a segunda dos mundos. Sempre funcionou como lugar de acollida, de sociabilidade e de axuda. Soubo manter as raíces e ao mesmo tempo solidarizarse cos vascos nos xitos máis duros como foi a guerra civil do 36. O seu presidente en algunha etapa da Segunda República chamábase Xosé Oubiña. Era militante do PNV e foi represaliado e estuvo na cárcere en 1938. O mesmo que aconteceu ao seu secretario, Maximiliano Meilán Martínez, que, por certo, se miras as actas, tiña unha caligrafía preciosa, como se pode olhar nas actas. Era irmán dun gran galeguista residente en Uruguai, moi amigo de Castelao, do Manuel Meilán, a quen tratei, e conservo correspondencia ademais do irmán. Maximiliano estuvo na cadea, foi feito prisionero, pertenecía a un batallón socialista varios anos, e morreu a xina de sair por mor das doenzas adquiridas no cárcere. Ademais, esta casa, a finais do franquismo, tuvo unha intensa actividade cultural. Un exemplo é un pasquín galego que se enseñei antes, do 5 de xaneiro de 1975, ainda vivía o perenne, pregando a asistencia a unha conferencia en Pol de Castelao a cargo do doutor Xesús López, titulada Castelao, un galego clínicamente puro. O comenzo se conoce que viu o artículo de Vicente Risco no que me basei eu para titular. Eu concretamente entrei en contacto ca Casa de Galicia de Bilbao, me parece que foi no 1985-86. Estaba na rúa Jardines, aquí na parte verde, co gallo da presentación do libro de Iñaki Nasagaste, Castelao e los Vascos. E desde entón, mantivo moi boa relación, viña a dar charlas con frecuencia, etc. E despois, claro, a presidencia de Casal, a verdade é a creación da Hermandade de Centros Galegos, que se cumpre 40 anos agora. Pois a Casa de Galicia converteuse nun facho acceso de galeguidade e non fervedoiro de actividades, non só no local de Zabaldo, sino nos locales do Monte Arraiz, que comprou, me parece que foi en 1990, comprou a Casa de Galicia. Ademais, esta casa, igual que a do Baracaldo, axudaba a socios en paro. Eu li as actas e, por exemplo, axudou a socios en paro en xaneiro do 32, en agosto do 33, en xaneiro do 41.
enviou, por exemplo, no 28 de junio do 36, un telegrama a Santiago co gallo do referéndum do Estatuto Galego adherindo-se ao Estatuto de Galicia. Hoxe a labor sigue sendo moi importante. A Casa de Galicia pode cumprir varias facetas. A meu entender pode ser facer de ponte entre as dúas culturas, a vasca e a galega, manter viva a chama da galeguidade nos colegios,